Son Aurea Domínguez Sisto, alcaldesa de Fisterra, e por turno pois son a presidenta da Asociación dos Municipios do Camiño Fisterra-Muxía, que parte de Santiago de Compostela. Este é o primeiro foro de internacionalización que organiza esta asociación que presido e considero moi importante. Penso que é moi productivo para os camiños todos que formamos a asociación, que será o primeiro de outros moitos. Oír a intervención da alcaldesa de Meis, que é presidenta da Mancomunidade do Salnés, ela tráenos a unha visión de máis percorrido que o noso no turismo, e nós, desde logo, desde a asociación lle pediremos axuda, e xa o fixemos ahora mismo. Nós o que queremos é aprender de outros, porque o camiño ten moitísimo éxito. Nós este ano recibimos 25.000 personas. Esos os que veñen a coller a Fisterrana, e outras moitísima xente, non alcanzo a decir canta pode ser. Cabemos todos, pero hai que programarse, hai que ir da man dos nosos veciños, abrirse, acoller a xente toda, pero da man dos nosos veciños, facelos partícipes e abrir o territorio con eles. Eles teñen que ser os anfitrións e participar en todo isto, e sacar un beneficio, claro. Fisterra é a fin do camiño. Que lle recomendaría a alguén que chegue a Fisterra?